Estamos en Qatar, un pequeno país do Golfo Pérsico que ocupa pouco máis que a provincia de Lugo, pero que conta con 1,5 millón de habitantes e moita riqueza. As súas reservas de gas e petróleo fan que na actualidade sexa un dos países máis luxosos do mundo. E nós atopamos os galegos que viven aquí. Esta semana, en Galegos no Mundo, Qatar. Chámase Goya Alicia. G de Goya máis de Alicia, Galicia. Aquí vas en coche a todos lados y donde no puedes ir en coche buscan solución para poder levarte. Aquí o que estamos facendo é, estamos presentando unha serie de proxectos para introducir a escalada aquí en Qatar. Quedei cunha galega, de feito, que traballa conmigo, os únicos españois na empresa, chamase Xiana. Hola, Xiana. Hola, hola a todos. Isto, para que fagades unha idea, é como a ría de Vigo. Estamos ahora mismo pois en Samil, a zona de Cabo Home, entonces pasaríamos hacia o interior, hacia a zona de Puente Sampaio, Arcade. Qatar viviu no pasado de recoller perlas. Por iso, unha das máis elitistas urbanizacións que se están a construir en Doha chámase A Perla. É unha das persoas que se encarga de que a construcción sexa da máxima calidade é un galego de Portonovo, Diego. Bos días, Diego. Buen día. Como estás? Ben, benvidos a Qatar. Son de Portonovo, Sanxenxo, levo aquí 2 anos, son enxeñeiro eléctrico, dedícome a instalacións eléctricas aquí en Qatar. En proxectos de construcción? Sí, neste momento estamos no proxecto da Perla. É un dos mellores proxectos aquí en Qatar, de desarrollo turístico. É un proxecto, digamos, de urbanización de edificios e de zonas comerciais enfocadas basicamente ao turismo. Pues nada, cando quieras vamos. Ok, vamos a falar. Bueno, estamos agora en Medina Centrale. Este é unha parte do complexo da Perla. Aquí é unha zona de centros comerciais, de futuros zonas de aparcamientos. Están un pouco enfocados a ese mercado árabe, Omán, Egipto, Irak. Un apartamento aquí de 2 habitacións anda por volta de 500.000 euros. 500.000 euros, estamos falando dunha pasta. Nos levas a ver algunha outra cosiña de por aquí? Sí, vamos a ver un pouco a zona central do Viva Barila, que é a zona en construcción. E se queredes despois, vamos a ver a zona de Porto Arabia, que é a zona rematada, e vedes un pouco o contraste, ¿no? De como era o inicio e como vai ser o final. Vale? Imos lá. Bueno, se queredes ahora, vamos a casa dunha amiga, Samantha, que é de Venezuela, e conseguimos ver un pouco unha vista panorámica do que é a parte de Viva Barila da Perla, ¿no? Hola, Samantha, ¿qué tal? Bien. Hola, Sabrina. Hola. Muchas gracias por abrirnos las puertas de nuestro edificio. Adelante. ¿Vamos? Vamos, Sabrina. Vamos. Este edificio se acaban de abrir, está
están a ser sendo habitados pouco a pouco. Son os primeiros edificios que están abertos na zona de Viva Varela, na Perla, ¿no? E como vedes, temos aquí unha idea do proxecto, ¿no? Isto antes era todo mar, e esta zona pues, vai ser unha zona toda de piscinas e zona, digamos, de turismo, ¿no? O turismo que les entende. Sabrina lleva aquí un mes y medio, ¿no? Un mesecito. Y bueno, es de las primeras habitantes aquí de la zona de Viva Varela. Yo vivía antes en el mismo compound que Diego y es bueno, hay mucha gente, las facilidades son buenas, pero aquí también es bonito, pues es más bonita la zona, igual tienes todo, igual hay mucha gente conocida, en este edificio viven muchos pilotos, mi esposo es piloto y también es bueno. Aquí podes ver parte do proxecto da Perla, ¿no? Da Viva Varela, grandes edificios, moito traballo, ¿no? Un pouco por eso que estamos aquí, ¿no? En busca de oportunidades de traballo e aquí neste momento non falta. De que vos encargades vos? Nos, un edificio como este, encargaríamos a parte electromecánica, ¿no? Estas torres aparte teñen tamén un sistema de videovigilancia, teñen sistemas de domótica, ¿no? De piscina, iluminación da piscina, sistemas todos de aquí, pues todas as torres teñen iluminacións especiales por causa de helicópteros. Son tipos de proxectos que en unha Galicia nunca faría, ¿no? Ou faría mellor dentro de uns anos se as cousas melloran, pero neste momento son proxectos impensables, ¿no? En Galicia ou mesmo en España, quizás. Oye, pues muchas gracias. Nada. Cuando Un placer. quiera. Muy bien, gracias, hasta luego. Chao, Sabrina. Bueno, hoxe temos unha tormenta de area un pouco especial, ¿no? Escollemos o día apropiado. Isto non é habitual, ¿no? Este tipo de tormentas, 4 ou 5 veces por ano, solo haber tormentas de area así máis grandes. O resto do tempo suele estar un tempo bastante agradable, ¿no? Hai moito polvo en suspensión e realmente deixas de ter pouca visibilidade e é bastante molesto, ¿no? Para os ollos e para todo. Bueno, agora estamos en Porto Arabia, a parte da Perla que xa está casi rematada, ¿no? Aquí non se acaba nada de todo nunca, sempre hai algo por facer. Pero, digamos, é a parte que xa está rematada, onde está o Porto Deportivo e están as concesionarios de coches de alta gama e as tiendas das marcas máis prestixiosas do mundo, ¿no? Prácticamente o 99% da xente que vive aquí son catares ou xente de outros países do Golfo Pérsico, ¿no? Con un poder adquisitivo moi alto, e que teñen isto como unha segunda ou terceira vivienda para vir aquí a pasar uns días para descansar, ¿no? É unha zona agradable, ¿no? Nada, entón aquí os expatriados que vides de fora, que a vida todo trapo? Sí, aquí todos temos un yate aparcado, un piso de luxo, no. Aquí, a verdad que é un país onde se traballa bastante, ¿no? Aquí os días de traballo semanais son 6 días, traballas 10 horas por día, estás prácticamente no teu compound, ¿no? Compound é, digo, a urbanización onde vives, que costumas ter piscina, tes un xinasio, tes, digamos, unhas condicións que en Europa serían un pouco boas, pero aquí é o mínimo que podes ter, porque realmente fora do compound prácticamente non faz vida. Agora estamos na Catara, Cultural Vilas, que é, digamos, a ventana cultural de Qatar hacia o mundo, ¿no? É unha parte de Qatar enfocada con teatros, museos, asociacións culturais de fotografía, de teatro, ese tipo de actividades. Bueno, estamos ahora no anfiteatro romano, é unha imitación dun anfiteatro de mármol e a verdade é que a min gustame bastante, impresiona velo. Lembra un poquinho aqueles teatros romanos da época antigua. Creo que podemos entrar polo lado dereito, ten unha entrada, podemos intentar entrar, a ver se está aberto. Sí, isto é unha copia dun teatro, aquí suelen facer eso, actuacións cultural, como dixemos antes, e bueno, é un sitio onde suelen venir as familias, o fin de semana veño con a miña familia, cos meus pequeniños, para que corran un pouco por aquí, e suele haber actividades culturais, poñen tamén actividades para os pequeniños, é un sitio bastante bon, podes deixalos correr tranquilo que non escapan, ¿no? Can you give a round? Thank you. Aquí o de camiñar non... No, aquí vas en coche a todos lados y donde no puedes ir en coche buscan solución para poder levarte. Si, pero ainda polas rúas, en Doha polas rúas non se ve ninguén.
No, porque realmente Doha non é unha cidade que está preparada para andar pola rúa, non ten moitas aceras, non ten pasos de peatóns, entonces xeralmente a xente non vai pola rúa. Ahora están preparando, están intentando facer unha cidade moito máis adaptada a eso, pero ainda lle queda moito traballo, moitos anos. Bueno, Diego, terminou o día, non? Sí, día longo, con tormenta, e espero que teñades gostado de Doha e da Perla. A ver, este non é un país para quedar aquí para sempre, pero, bueno, temos que ir onde haya traballo. Neste momento, alá as cosas están difíciles, o sea que... Alá para ir tomar un pulpiño cos amigos no verán, en unhas copas, e polo de momento traballar aquí. Bueno, pues nada, esperemos que pronto podas ir por alá a tomar o pulpiño. Esperemos que sí, que nos vexamos lá. Veña, pues muchísimas gracias. Vale, encantado. Chao. Hasta logo. Hasta logo. Co seu marido inglés cambiou a choiva de Inglaterra polo sol de Qatar. El é cociñeiro e o plan da parella é aforrar para nun futuro montar un restaurante nas Canarias. Con Flora quedamos nun mercado ao que non van moitos estranxeiros, pero ela e as súas amigas sí. ¿Qué tal? ¿Cómo estades? Buenos días, ¿cómo está? Benvidos ao mercado. Bueno, son de Vigo, levo vivindo en Qatar como 9 meses. O meu marido está traballando para un hotel de 5 estrelas. Eu teño unha rapaza de 6 meses que naceu aquí en Qatar. E, bueno, eu traballo realmente, oficialmente, traballo no Reino Unido, pero este ano pues, estou tomándome un ano libre, digamos, para cuidar da miña filla. Bueno, isto é o que se chama o Wholesale Market ou o Central Market de Qatar. É máis que un mercado, un conxunto de mercados. É unha maneira, digamos, máis barata de mercar produtos frescos en Qatar. O que podes mercar neste mercado é por caixas, sempre. Entón, o que normalmente facemos é cada 2 semanas ou 3 semanas veño coas miñas amigas, mercamos un pouco de todo e despois o repartimos. Mira, sabes as miñas amigas, Toño, vou a saludar. Se che parece, comenzamos a facer a compra. Muy bien. Hola. Hola. ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Beso, guapa. Bueno, esta es Gaby, Hola, de Gaby. las Islas Canarias, y esta es Laura de Gijón. Estos hombres están aquí muy amablemente, pero pues síguense un pouco por todo o mercado e axúdante a cargar a comida no coche. Ahí va, ¿qué le da? ¿Qué queredes comprar? Pues estamos intentando comprar tomate cherry o pequeno. Normalmente hai bastante, pero hoxe pues non hai. Depende do día, pues probas unhas cousas e probas outras. Vamos a mercar estos. Teñen boa pinta. 20 for the box? 25? 20 for the box? 25, thank you. Hay que negociar duro. Hay que negociar duro, exacto. 15 for one? How much? 15, okay, yeah, thank you. Bueno, acabamos de mercar, como vedes, leitugas. ¿Alguna quiere spring onion? Thank you. Thank you. Thanks, bye-bye. Por lo que ves, son desas reinas do mercado e que non hai mulleres, casi. Bueno, non hai moitas. Vense mulleres, pero non moitas. Máis que nada son o vendedores ou donos de tendas. Chamades a atención. Sí, un pouco. Sí, marchamos, vamos al coche y las chicas se van a marchar ya. Marchan, están, pues os están a hacer de babysitters, van a cuidar de miña filla. Bueno, chicos. Os vemos después, entonces. Venga, que tengáis un buen día. Chao, bye bye. Estamos no mercado da carne. O que temos ao redor son animais vivos. A idea é que ves, escolles o animal, a peza que queres, e eles pois o matan de maneira halal e o levas para casa, basicamente. Eles fan moitos festivais, ok? Teñen pois moitísimas reunións familiares, entonces o que fan é fan comidas moi grandes, os xantares moi grandes. Hola. You got goats in here? Oh, ¿quieres entrar?
How much for one? Is that okay with the camera? You okay? Oh. How much for small? 500? 500 small. O sea que por uns 100 euros podes mercar unha pequena. Estas A son 100 pequena euros. como 100 euros e a grande como 200. Esta vai ser sentada hoxe, supoño. You speak English? Beautiful, beautiful. Yes. Handsome, very handsome. Yes. سيما يا دنيا سيما سيما كلمة محبة دي قديمة سيما يا دنيا سيما سيما Fai muchísimo calor, como podes ver. Estamos a 51 grados, o termómetro marca, e estamos andando ao Museo do Arte Islámico. No verán, a maioría dos cataríes marchan de vacacións, pois normalmente se marchan a sitios moi máis fresquiños. As mulleres tamén marchan porque, como vedes na rúa, é moi complicado agora camiñar. Os que ficamos aquí facemos vida pois despois das 6 da tarde. Polo día na casa. Polo día na casa, exactamente. بياكلوا بعض زي الديابة فيها القوية ناس بفلوس بيدوس بيها على الغلابة سيما Estamos no Museo de Arte Islámico en Doha. Este museo pretende ser un pouco referencia cultural no mundo árabe do Islam. Eles están moi orgullosos e moi contentos de mostrar este museo ao mundo e a colección é impresionante. Vemos un poquinho o museo. O edificio rematouse no 2008, é unha obra do arquitecto Min Pei que con 91 anos acabou facendo o que vedes que é precioso. Este edificio onde nós vivimos, o que imos facer agora é coller a miña filla e trobarnos coas miñas amigas que están na casa, e tamén está esperándonos ali un rapaz amigo nostro, catarí, que vai nos explicar un pouco a vestimenta catarí e como eles levan o traxe prácticamente. Hola! Bueno, as chicas as coñecedes xa. Sí. Esta é Goya, a miña filla, Goya Alicia. Hola. Hola, Goya. Este é Ali. Vouche explicar que os homes catarís normalmente, de home a home, eles danse 3 bicos, normalmente no mesmo lado da cara, ok? Ah, sí. It's like this? Yeah, like this, like, wow. Yes. Okay. So now we're friends. Agora somos amigos. Ali traballa no hotel do meu marido, sí. E tamén nos seus ratos libres faz traballos de modelo. Ah, sí? É moi guapo, mira que sí. Home árabe moi guapo, sí. So I'm doing that as a part-time job. So to be clear, you know. It's like the celebrity. This is you? Yeah, that's me. Entonces, nos iba a explicar por qué visten así, ¿no? The reason actually, as you know, we are in GCC country. So the GCC country, most of the time, it's the humidity, it's very hot. So this dress is very light. So the people wearing it because the hot and the humidity. And the same for this one. And as you see, the material is very light and it's white.
which is good for the summer. And in the same time, it's covering all your body from the sun attack. And this one is just to keep it, hold it in your head. So it's very easy, actually. This thing since a long time, century, and it come to be like the traditional clothes. Bueno, Ali está marchándose para traballar, pero as nenas, as rapazas, estamos levando os restaurantes. O sea que nos despedimos de Ali aquí. Sí, por favor, sí. Nice to meet you. Viva España. Thank you very much, shukran. Thank you very much. Thank you. Alzano é un barrio moi bonito, pero ten moitísimos restaurantes típicos estupendos, é moi tradicional, así que se queredes, pasamos xa? Vamos para adentro, sí. Venga. Aquí isto é un reservado precioso. A xente come descalza ou está descalza. É un pouco como máis informal, sin zapato. Qué bonito, precioso. Chámase Goya Alicia. Goya porque queríamos un nome moi español, pois polo pintor, Alicia porque, bueno, era a miña madriña, perdón. Toma. Goya e Alicia, pois Galicia. G de Goya máis Alicia, Galicia. Trouxen unha foto ao meu marido, porque o pobre tiña pensado presentarvos hoxe ao meu marido, pero foi imposible. Como podes ver, traballa moito Julian, este é a miña sobrinha. Isto é na Praia Samil, en Vigo. Okay, fantastic, thank you, looks really nice. Trouxeron, pois é como unha parrillada, digamos, de marisco aquí, con calamares, gambas, que máis temos? O hamut, que é un peixe típico de Qatar, e ali é unha parrillada de diferentes tipos de carne. Saúde, rapazas. Un brindis, eso, Moitas gracias por vir a visitarnos a Loja. Un bico a toda a familia, a todos galegos, sí, xa sabes onde estamos, cando queirades volver. Muy bien, pues muchas gracias. Saúde, bye. Chao. Saúde. Bye, adeus. Doha é a capital de Qatar e será sede do Mundial de Fútbol de 2022. É un dos motivos polos que a cidade se está reconstruindo e crecendo a un ritmo vertixinoso. E Pablo participa neste proxecto. Buenas tardes, Pablo. Buenas tardes, ¿cómo estás? Como estás? Muy bien, muy bien. Veño de Oleiros, de un concello que está cerca da cidade da Coruña. Impresionante concello, por certo. Levo 6 meses traballando aquí como enxeñeiro. Dende que vin, foron boas sensacións. Sí? A que te dedicas exactamente? Sou enxeñeiro de camiños, concretamente. Estou traballando para unha empresa de Reino Unido. Estamos dedicándonos a rehabilitar e deseñar as novas infraestructuras para toda a zona de Doha, toda a cidade. Pues agora mesmo estamos no Paseo do Corniche, un paseo marítimo de 7 km aproximadamente e conecta a zona de West Bay, que é a zona financeira con todos os rascaceos, co aeroporto que está ali ao final da bahía. Entón, decías que estas zonas de rañaceos chamase West Bay. Chamase West Bay, ten aproximadamente 30 anos de antigüidade. O comezo era solamente un hotel que é o Sheraton, que é o hotel con forma de pirámide. O demais era deserto, non había completamente nada. Todos estes rañaceos, todos estes edificios se construíron nos últimos 20 anos. É increíble, increíble. Bueno, Toño, agora vou levaros a dar unha volta en barco. Quedei cunha galega, de feito, que traballa comigo, os únicos españois na empresa. Chámase Xiana. Bueno, está aquí esperando por nos no barco. Hola, Xiana. Hola a todos. ¿Cómo estás? Muy bien, encantada. Hola. Moi iso, así que nos vas a dar unha volta en barco? Sí, a ver que tal vai. Bueno, eu traballo na mesma oficina que Pablo, é unha empresa inglesa, eu son arquitecta e traballo no Departamento de Urbanismo e Paisaxe e dedícome ao diseño urbano. Entón, o que tratamos de facer un pouco traballar o espacio público aquí en Doha, eles fan as carreteras, nosotros tratamos de traballar as aceras, parques, plazas, moi interesante. A ver que tal vai. Oímos ver todo isto dende o mar, non? Dende o mar. Pois imos, claro. Ok.
se usa normalmente para facer esas cousas, para dar paseos? Sí, antigamente utilizábanse solo para pesca, que era a principal actividade no país, antes de que encontrasen o petróleo e o gas, pero agora, como podedes ver, é simplemente para turismo, para ocio tamén. Moitos fines de semana solemos alquilar uns destes barcos o dobre do tamaño. Solemos ir de festa, solemos ir ata unha illa que agora non vamos a ver porque está todo bastante... Da tormenta de area está todo bastante nublado, pero solemos ir ata unha illa ali, paramos, nos bañamos... É divertido porque nos juntamos diferentes grupos, xente francesa, xente española, xente inglesa... Sempre conoces a xente nova cada fin de semana. Creo que Paul os contou antes que fai 30 anos nada destes rañaceos existían. Podría falarvos de algunhas das torres. Temos a primeira que vemos aí con a forma... Unha forma de pepino, un mallón arriba. É do arquitecto Jean Nouvel, é unha similitude entre o Instituto Mundo Árabe en París e a Torre Akbak de Barcelona, e o Tornado Tower. O curioso que ten o sistema constructivo tamén, que é un núcleo de hormigón que ten as circulacións verticais e todos os servicios, e o mesmo sistema se utiliza nesa que vemos aí, que parece que está sufriendo como un fenómeno de torsión, que é a Alvira Tower. Son as tres así máis simbólicas. Hai algunhas zonas que xa están urbanizadas e teñen este tratamento, pero hai outras que non, que tes o bordillo e logo tes a área. É moi curioso. والليلة ليل الشمس أوادريني في بالك ندير وشي قعدة ويكون الذوق ديالها ياك الليلة ليل صامدة هاديريني في بالك ندير وشي قعدة ويكون الذوق ديالها Bye bye. Thank you. Pois unha chulada, de viaxe. Sí, sabes que aquí sempre tes cousas que facer, e a vista que podes ter de West Bay sempre moito mellor vela dende o mar, non? Precioso, la verdad. Para nós que somos galegos... Todo dende o mar mellor. Mellor. Bueno, pues estamos no Souq Waqif, un dos zocos que hai na cidade de Doha, é o máis moderno, ten máis de 100 anos, pero foi remodelado moi recentemente, por eso ten... Ás veces podes ter a sensación de estar como nun parque temático un pouco, en lugar de estar nun verdadeiro zoco, pero ten a súa amiga, ten a súa historia, é un punto neurálxico para o turismo e a xente local tamén. Hai todo tipo de cosas, dende comida, especias, hai un montón de restaurantes os que poder ir, e toda esta rúa que vamos, dirección nela, e todos estes restaurantes de toda procedencia, yemenís, libaneses, un montón de como cafeterías para fumar, que é o que suelen facer os catarís, se reúnen a fumar xixa. Mira, ese edificio de aí, que é? Bueno, ese é o Centro de Arte Islámico, tamén unha mezquita, o Fanar. Bueno, é un centro onde se suelen facer cursos de árabe, que vai moita xente, ou cursos para promover o arte islámico, a cultura islámica. Iso se chamar os sacacorchos, pero... Os sacacorchos. Sí. Bueno, esta é unha das rúas na que podense comprar telas e logo ir ao tailor, que é como costurero, e facer as túas propias prendas. Pois, aparte das telas e os animais que acabamos de ver, tamén podemos atopar aquí comestibles, pois dende piensos para animais e tamén infusións, todo tipo de especies. Bueno, un pouco como conclusión, decir que nos habituamos a estar moito con europeos, con expatriados, e que é bonito, é divertido vir ao zoco, ver como vive a xente local, os catarís, e ver un pouco como funciona todo, porque al final, senón, parece que vives nunha burbuxa. Este é o restaurante, vamos a probar un yemení, a ver que tal vai.
Ok. Oh, nice. Shukran. Shukran. E iso que é? Bueno, esto é pan, parece. Parece pan, Parece ¿no? pan, é pan árabe. Ese non o probarades nunca. Nunca. Normalmente o pan libanés que o que probara é moito máis pequeno e non tan gordo. Que tal? Igual co da casa, igual. Nada, totalmente diferente. Pero está moi bon. Está moi bon. Parece masa de pizza. Sí. Bueno, rapaces, pois foi un placer estar con vos hoxe. Sí, Gracias a vos. É sempre un placer ver xente da terra aquí. Sí. Aquí. Nada máis. Bueno, eu quería dar un saludo rápido aos meus pais, a Jaime, miñas aboas, familia e amigos todos. Os recordo e votos de menos moito. Eu tamén. Os pais, as aboas, Noel, a tía, amigos, a todos. E nos vemos en un par de semanas, entón. Con moitas ganas. Veña. Moitas gracias. Gracias. José Antonio é un home de grandes retos. El e o seu irmán son os alpinistas galegos que escalaron máis montañas de 8.000 metros. En Qatar dedícase á construcción, pero tamén escala e planea proxectos que para outros serían impensables. A nos contar como fai. Boas noites, José Antonio. Boas noites, como estamos, home? Pois son da zona de Tui, Porriño. José Antonio, que andas facendo por Qatar? Pois traballando, non? Sacando unhas perriñas. Sí. Claro. Dixeches que nos ibas levar a facer escalada, a ver como se escalaba, pero como se fai eso aquí en Qatar, un país de dunas? Bueno, pois con moita imaginación. Hai que darlle aquí ao coco. Pero que pasa, que nos las vamos a inventar? Exactamente, vamos a vivir un conto. Pois veña, pero imos para lá xa esta noite? Vamos esta noite xa e vamos a empezar o conto de noite. Veña, pois vamos para lá. Veña. Que vamos facer, José Antonio? Bueno, vamos aquí a donde vivimos. Aquí está meu fillo e meu sobrino que ven con nos a continuar o conto. A escalada? A escalada. Veña, imos para lá. Boas noites. Boas noites. Bueno, vaya festa aquí, non? Aquí temos todo o continente, bueno, o mundo mundial aquí. Sí, pero que son todos fillos e sobrinos? Uns son fillos, outros sobriños e outros son achegados. Este é meu fillo Miguel, este Javier, é meu sobriño, este Juret. Hola. E te di que é de Etiopía. Etiopía? Etiopía. Trabaja para un gallego. Onde nos vades levar é perigoso? No, para nada. Es una cosita que la puede hacer todo el mundo. Mira, e vos facendo escalada non tiveches algunha vez algunha cousa así de un momento de perigo? Bueno, hubo unhas cuantas ocasións de peligro na práctica da miña vida, sí que hubo unhas cuantas ocasións de peligro. Por feito, podemos ver un aquí, si tedes internet, sí, mira, hai internet aquí, e podemos ver aquí un vídeo que está colgado de... foi moi famoso no mundo inteiro, no mundo mundial. É impactante, é unha avalancha que, bueno, por suerte, pois salimos dela. Como sobrevivistes a esa avalancha? Estando en el lugar apropiado, en el momento apropiado. Mi madre. Porque si no, eso nos barre. Y si te cuento alguna más... Entonces... Bueno, mi madre, pues no la contas alá, ¿no? Ah, la contamos. Venga. Ahí vamos. Venga. Chao. Chao. Bueno, José Antonio, as habitacións? As habitacións, ahora vamos a facer unhas cuantas habitacións aquí. Rapidiñas, sabes? Que é unha esterilla no chan, unha mantiña e finis. É disto? Este é o colchón flex, Este é o colchón flex. Anti-estrés na espalda. Bueno. Perfecto. Madrugamos pola mañán para... Sí, pola mañán madrugamos. Para escalar. A las 4:30, 4:30. Mima. Para escalar. Porque ás 8 acaba a hora. Empeza o calor e xa non se pode. Entón hai que aproveitar a mañán temprano.
Bos días, José Antonio. Bos días, que tal? Ben, como dormiches? Eu ben, e ti? Nos de maravilla. De maravilla, pois iso. Sí, isto para facer máis veces. Pois nada, a próxima vez, dentro de 3 ou 4 días, vides outra vez. Pois por nós encantados. Pero este grupo de xente que son descoñecidos ou lles das clase de No, escalada? somos amigos e o único que facemos é vir aquí e pasar o tempo. Aquí o que estamos facendo é, bueno, estamos presentando unha serie de proxectos, non? Para introducir a escalada aquí en Qatar. De feito, é a primeira vez que se fai aquí algo así nunha parede, non? Desde fai un ano que empezamos nós entón agora o que estamos facendo é intentar introducilo por varios motivos. Un deles é que queremos facer un proxecto que os catarís suban a 7 cumbres máis altas en cada continente, non? É un tema medioambiental tamén, de plantar 1 millón de árbores en cada país. Tamén involucrar a educación, que os chavales participen nese proxecto. É moi bonito, moi precioso. Sí, isto ten moita técnica. A escalada o bo que ten é que che aporta equilibrio, non? Entonces, pois, está moi ben. De feito, a escalada é fabulosa para xente maior que nunca escalou e tal. Facer rutas máis faciliñas, non? Pois lle vai moi ben para o equilibrio, para unha maior concentración tamén. O sea, que a escalada se poden curar bastantes temas. Down, please. A escalada, de feito, é un dos deportes máis completos que hai. Non só físico, porque a escalada necesita concentración total, focus. O simple feito de facer algo de ejercicio, non? En calquer ejercicio. Pero o que lle aporta é un plus, é un plus que conxuga todas as cousas, non? Equilibrio, elasticidade, porque se necesita moita elasticidade, forza, concentración. Cando estás aquí, olvidas todo, absolutamente todo. Entón, claro, o ruido que tais aí, medos, non sei que, non sei canto, é moi interesante. Ben, agora vamos, ahora como xa vedes que apreta o calor, non? O calor, pois vamos á cueva. A cueva é unha zona que está aínda sin abrir as rutas, pero para que vexades as posibilidades, ali se está fresquiño, se está ben. Perfecto, pois vamos para lá correndo. Vamos xa, veña. Fai vento hoxe, Aquí é unha zona para facer rutas de xa divertimento, por suposto, pero tamén para xa facer rutas serias. Serias para este proxecto de meter aquí a xente a... Pero bueno, hai que ainda traballar moito esta zona, non? Porque hai zonas descompostas e todo isto, entón hai que traballalo. Como vedes ali, xa estamos abrindo algunha ruta, ali están probando unha serie de pasos, sin corda, non? José Antonio, ti dis que tedes aquí proxectos, pero que máis cousas faz aquí? Como faz os cartiños? Os cartos, bueno. Os cartos traballamos na construcción. Sí? Sí, na construcción. Estamos facendo de acabados interiores, traballamos no aeroporto, na Isla da Perla, ahora estamos na casa do primer ministro, pois facéndolle do revestido exterior. Vamos, estamos facendo varios proxectos. Pero está o asunto bastante... Entón estamos cambiando o sistema. Vamos a facer, por exemplo, o que intentamos é facer que da escalada ganemos os cartiños tamén. José Antonio, estos rañaceos, que tal para dormir? Qatar é un lugar con moita dificultad para dormir. De feito, a maioría das persoas con as que teño falado deste tema, incluso con catarís, durmen moi mal. Isto é fabuloso, a tecnología, a belleza destes edificios é algo fora de serie.
pero a tecnología da forma que está feito e todo isto é antinatural, estresa moito o propio corpo, non? Entón, o corpo non durme, non é capaz de dormir. Ou se durme, por a mañán te levantas cansado, exactamente igual, non? Entón, a xente non sabe que está pasando iso, pero non sabe que é. É iso o que queres cambiar ti, non? Eu o que quero é enseñarle a xente que realmente o primeiro que hai que facer para construir unha casa é encontrar o lugar. Non é, teño aquí este terreno e aquí o fago, non. Vamos a ver primeiro se ese terreno é adecuado para construir ou non. E depois hai unha serie de pasos despois, elixir materiales, a formas que ten o diseño da construción é importante tamén. Eu estas ideas me empezaron a vir, teño moita experiencia na construción, pero empezou a chegarme unha serie de ideas e as plasmei na miña casa, non? É un lugar, un paraíso. Paraíso. A túa casa é un paraíso. É un paraíso, pero non é que o diga eu, é que a xente que vai ali o dice. Sí, ahora de feito abrimos a miña casa a que poda a xente disfrutar desa casa. E a túa casa está na Cañiza. Na Cañiza. Bueno, xa invitarás, non? Cando que irades. Probades isto que vos digo, se é certo non é certo. Sí, eu vou. Bueno, José Antonio, pois si que remata a viaxe. Agora acabou o conto. Sí, entón agora vos toca a vos seguir contando o conto. Sí, efectivamente. Pois moitísimas gracias, José Antonio. Foi un placer estar contigo e coñecerte. Igualmente, ata logo. Ata sempre. Veña, adiós. Víctor chegou hai 4 anos, cando a colonia de españois e galegos era 10 veces menor, así que xa axudou a moitos dos que chegaron despois. Leváranos de excursión ao deserto, unha das actividades favoritas dos catarís na fin de semana. Bos días, Víctor. ¿Qué tal? Como estás? Pues muy bien, hombre. Bueno, son de Sotomayor, non sei se coñecedes o pobo, na provincia de Pontevedra. Vivo en Vigo, porque casei en Vigo, pero bueno, teño toda a miña familia, a familia da miña muller, pois é dese ayuntamiento. O meu traballo, montei unha empresa de construcción, tema decoración, interiorismo, levo 4 anos desarrollando ese tipo de actividade aquí. Vou a presentar aquí un amigo de Vigo, outro vigués. Ramiro, outro vigués. Que tal, Ramiro? Que tal? Hola. Como é iso? Como andades? Veo aquí un pouco a explorar, a saber realmente se o que se conta é certo, non é certo. E que se conta? Que se conta que é un país con moita construcción, moitos cartos, que hai moitos billetes, e que aquí que se ganan moitos cartos. E máis da mitad é todo mentira. Hai moitos cartos, pero tampouco soltan con... Donchos danchos enseñan. Os teñen atados con unha corda, Vamos agora a subirnos no vehículo e vou vos enseñar un pouco da zona sur do país. É unha zona de deserto, é a zona prácticamente de dunas máis bonitas, e, bueno, é un punto de diversión e de entretenimento para toda a xente local e a xente estranxeira. Pasaches o semáforo en verde, tiveche sorte. Porque aquí pasar o semáforo en vermello a menos de 80, coa velocidade regulada, son 6.000 catarreales, que son uns 1.200 euros. 1.200 euros? E 6 puntos do carné de 12 que hai nun ano. Acabamos de adelantar a un tío con pasta, porque tiene un buen coche y una matrícula muy fácil, 3 números solo. Ese tiene pasta porque la compró. Hai coches que custa igual ou máis a placa co coche. Ostras. Pois de 3 kilos de presión, pois hai que poñelo nun kilo, 800 gramos, un kilo, para poder meterte no deserto, senón o coche, para coller máis base, máis plataforma, máis tracción. When we go inside, I will tell you, we will be in touch together, okay? I will tell you, for example, if I am going to do something crazy, okay? I will tell you, don't follow me. Don't do what I am doing, please. Okay. It's dangerous for your safety. Vamos seguilo, sí. O que pasa é que en algunhas zonas eles farán conducción un pouco agresiva, nos collemos outra ruta.
que ventile e refrigere mellor, porque colle moita temperatura. Oí por aquí, vese marchas cortas e ven sufrindo o coche. Mira o paisaje que temos aquí. Esta é a zona sur do país, que isto, para que fagades unha idea, é como a ría de Vigo. Entonces aquí estamos ahora mismo pois en Samil, aí enfrente pois sería a zona de Cabo Home, tal. Entonces pasaríamos hacia o interior, hacia a zona de Puente Sampaio, Arcade. Aquí na fronte temos Arabia Saudí. Está, como vedes, bastante cerquiña. Hai unha zona aí abaixo que está tan xunto, tan cerca, tan perto, que, vamos, que nadando chegas perfectamente. Pero nada, casi mellor pegarnos un baño, ¿no? Sí, muy encantado. Aquí vos o no. Vamos a pegarnos un bañito. Pois nada, vamos ahora a despedirnos, que aquí hai que seguir traballando, facendo cousas, entonces, bueno... Eu traballo e el pasa en moto. Eu vou agora... Vou dar unha volta en moto. Pois imos alá e despedimos de Ramiro. Ramiro, un placer. Bueno, encantado. Moita sorte. Si nos vemos en outro país ou aquí de novo. Veña. Chao. Bonita moto, Bueno, un pequeno xoguetiño para andar por aquí, a verdad que ven moi ben. Sí, ¿no? Pero pola noite solo, Sí. Durante o día fai demasiada calor. Let's go. Pues estamos na zona comercial aquí donde prácticamente toda esta clase baixa, que son os labors. ¿Pero que son os labors? Pois son os peóns, man de obra, a maioría pois non cualificada. A maioría de India, son hindúes, a gran maioría, e de Bangladesh tamén, entre indios e Bangladesh. Aquí prácticamente en todo o centro comercial, en todo a área industrial é raro topar unha muller. Podes topar nas fábricas, nas factorías, nas oficinas, durante o día veñen a traballar de doja e logo van a dormir ao centro. ¿Qué pasó, Víctor? ¿Qué pasó? ¿Nos han dado pan o qué? Regaláronos aquí unha pequena bola. How much? One real? One real, 20 céntimos. 20 céntimos está... Bueno, Víctor, pues muchísimas gracias por este día súper intenso. Pues nada, vamos ahora entonces a recollernos. Muy bien. Veña. Pues foi un placer. Bye. Veña, ata sempre. Galegues no mundo. Ok? Ok, perfecto. ¡Toma bola! No tenemos maquillador. Hello. Galaxy no mundo. Galaxy no mundo. Galaxy no mundo.